O circuito da praia de Cabío na Pobra do Caramiñal volverá a acoller a final do Campeonato Galego de Campo a Través, unha competición incluída no programa de actividades deportivas en idade escolar, posto en marcha pola Secretaría Xeral para o Deporte. Na proba, que terá lugar este sábado a partir das 11:30 da mañá, tomarán parte un total de 360 rapaces, procedentes de diferentes clubs e colexios de toda a comunidade, nas categorías alevín, infantil e cadete, tanto masculinas como femininas. Creo que son máis de 80 entidades entre clubs e colexios e agrupacións deportivas, e a verdade que nun sitio fantástico, porque sae un clásico no campo a través galego, na provincia sobre todo, pero sobre todo a nivel galego sae un clásico, aquí na proba de campo a través, sempre cunha organización espectacular, nunca houve ningún problema e sempre dá gusto vir aquí a competir, e bueno, esperemos que todo salga perfectamente, que acompañe o tempo a poder ser, e disfrutar outra vez neste concello dunha gran proba atlética de campo a través. Creemos que é unha actividade que debe estar dentro do plan SOGADE da Xunta de Galicia e é iniciar ao escolar no mundo do atletismo e, como non, unha proba que Galicia é unha referencia, como é o campo a través, e, polo tanto, estamos encantados de que a Pobra sexa o culmen de todo este proceso. Do campeonato, que está organizado polo Servizo de Deporte da Coruña, en colaboración coas asociacións de atletismo do Barbanza e as Rías, a Federación Galega de Atletismo e o propio Concello Pobrense, sairán os deportistas seleccionados para participar nos campeonatos de España por comunidades nesta especialidade deportiva.